Esta mañana se presentaba la Escuela Municipal de Triatlón, una iniciativa que nace gracias a un convenio de colaboración entre el Consejo Municipal de Deportes y la Federación Gallega de este Deporte. Niños de entre 9 y 15 años comenzarán a practicar triatlón 2 días a la semana bajo la supervisión de un monitor especializado. O noso traballo e o noso desexo conquerir escolas municipais en moitos concellos, na maioría das vilas galegas, e estamos traballando nese senso, non? Ourense é unha das cidades importantes onde non tiñamos escola de triatlón, escola municipal de triatlón e duatlón, e era un obxectivo conquerila, e bueno, pues por tanto estamos moi contentos, moi orgullosos de iniciar un traballo que pouco a pouco temos que ir consolidando. La iniciativa tuvo un padrino de lujo, el actual subcampeón mundial Javier Gómez Noya. Bueno, como triatleta o mellor un pouco referente en Galicia, pois é tamén a miña responsabilidade apoiar estas cousas, porque creo que é fundamental, non? Eu cando empecé, pois o triatlón era moito máis novo e non tiñamos todas esas posibilidades que teñen os rapaces agora, e polo tanto, pois van ter sempre o meu apoio para todas estas cousas, para formar rapaces, para crear escolas.